E aí? Ai, moça! Nossa! Vilela, pregúntanos por que estamos en Ai Moza. Por que? Mirade, podíamos ter levado as curtas aos Óscars e tamén a Cannes. E tamén podíamos telas levado aos Goya. Pero para que, tendo Ai Moza? Ai Moza de nós e para nós. Por que asistiría o Ai Moza? Pois eu asistiría ao Ai Moza porque me parece fundamental apoiar este tipo de iniciativas, o traballo de toda a rapazada que está traballando durante todo o ano facendo as curtas, e porque normalmente as curtas están xeniales, son moi entretidas e paso moi ben. Se asistiría para ver cousas novas, novedosas, rompedoras. Pois primeiro porque van a expoñer traballos alumnos meus deste centro das Baixas. E segundo, pois porque que eu saiba é o único festival audiovisual que hai no Morrazo. Todos debemos acudir, é ineludible, donde se expoñen obras de pequenos artistas que se convertirán en grandes estrelas. Bueno, pois eu iría a Ai Moza para ver todo o talentazo que hai no Morrazo. Bueno, pois porque creo que ali é onde vamos a poder comprobar todo o talento no audiovisual que teñen todos os nosos alumnos e alumnas. Vinde a Ai Moza, un festival onde podedes ver as nosas curtas que foron creadas con moito amor. Vinde, mozas e mozas. O 14 de xuño, xa sabedes, o Ai Moza nas Barzas ás 5:30 da tarde. O Festival Audiovisual do Morrazo. Vai ser un fiestón, non vos lo podedes perder.